Irregulares! Boas, benvida, querida audiencia, a outro maravilloso programa máis de Irregulares. Hoxe, para iniciar esta nova tempada, temos connosco a un invitado excepcional. Hoxe está connosco Xosé Lois Lago. Benvido a Irregulares, Xosé. Moitas grazas a vos por invitarme ao vosso programa. Pois, se che parece, comezamos coas preguntas. Veña, lume. A primeira é sinxela, non che imos complicar moito. Cantos anos levas no centro? Pois, mira, levo desde o 2004. Bu! O sea, xa choveu, Choveu, E aquí máis? No, mira, cheguei aquí un pouco de rebote, de casualidade, porque aqueles eran tempos de cambios no sistema educativo. Entonces pensei que igual botaría aquí, non sei, un tempo de transición, pero xa ves, Sí, transición, sí. Non foi tanto tempo de transición que xa enferrei aquí, Sí, ó. En cantos centros estiveches antes? Pois mira, eu sempre traballara en primaria. Estiven sempre, a verdad que tiven sorte, estiven sempre na comarca. Empecé a traballar na Barqueira, en Cerdido. Despois estive en Narón, no Feal, en Moeche, que foi a miña segunda casa, porque me sentí moi cómodo. E despois de Moeche xa vin para aquí, xa vos digo, un pouco de rebote, porque era o cambio de sistema educativo, da XB a primaria e secundaria. Entonces era un tempo de inestabilidade, non sabía como iba a sair este tema. Bueno, cheguei aquí e aquí estou. E como foron os teus anos antes de ser profesor sendo bombeiro? Bueno, vamos a ver. Eu non tiña claro que é o que quería ser da miña vida, non? Entonces, bueno, decanteime por iso, intentar axudar a xente. Vin que o tema de bombeiro que me gustaba, pero bueno, xurdiu a posibilidade de ser profesor, circunstancias da vida, circunstancias persoais que me levaron a cambiar radicalmente de profesión, pero bueno, nunca souben cal iba a ser o meu destino, nin quero sabelo, quero dicir, creo que o futuro non está escrito, sempre, por sorte, fixen o que me gustou, en cada momento o que me gustou. Estou encantado coa decisión que donde acabei. Bueno, ainda non acabei, espero que me queden uns cuantos anos máis, pero donde estou encantado, a verdade que sí. Se non houbese límites, se fose todo así, cor e fantasía, cal sería a túa profesión soñada? Esa tiña eu clara, esa tiña claro que son un astronauta frustrado. Non sei se sabedes que hai anos a NASA fixo un concurso para contratar astronautas. Entón tiñan que mandar o teu currículum e mandaron, non sei, moitísimas persoas, e mandei o meu, pero non me seleccionaron. Pero bueno, ese sería a miña profesión frustrada, é ser astronauta. Gustaríame viaxar polo espacio. Agora baixamos á realidade, vale? Sí. Fastidia vir todos os días dende Cedeira? No. Non? No. Eu o que teño claro, como xa dixen ao principio, é que tive a sorte de sempre traballar no entorno onde vivo en Cedeira, e entonces sempre tuve a sorte de traballar iso a pouca distancia. O que tamén teño claro é que non quero traballar onde vivo, porque pode levar a polémica, nunca acabas desconectando. Entonces esa media hora que me leva a min de Cedeira a Cariño, pois faio con gusto, porque para min unha sorte iso, poder sair daqui e desconectar. Nunca me gustou iso, traballar onde vivo, entonces para min é ideal. Cariño está a distancia ideal, e esa media hora para min fago con gusto. E por que elixiches ser profesor de Xeografía e Historia? Bueno, esa é unha longa historia. Eu, cando estudiei polo sistema educativo antigo, supoño que polo que estudiaron os vosos pais,
que era EXB, BUP, COU. Entón, eu empecé a estudar por ciencias puras. Física, química, bioloxía, matemáticas, pero o destino quixo que me cambiara a letras puras en COU no último curso de antes xusto de irme á universidade por circunstancias persoais. Entonces, foi un pouco como Leonardo da Vinci, quixen saber un pouco de todo, non? E entón cambiéme para letras puras, non tiña base de moitas asignaturas, pero bueno, as miñas notas foron máis regulares e dentro do tema das letras, pois gustábame a xeografía, gustábame a historia e por iso decidín, pero xa vos digo, foi un tema de última hora, sempre dando tumbos e nunca saber onde vou acabar. E dentro da historia, cal é unha etapa que digas ti, esta gustame? Sí, sen dúbida, a prehistoria. A prehistoria pareceme apaixoante. Primeiro, porque é etapa históricamente moi longa, máis de se a historia puiderse resumir en 24 horas, 23 horas serían prehistoria. Entonces, aí é onde se ve a evolución do ser humano, a natureza sin tanta ou sin ningún postureo como hai agora, era unha sociedade moito máis natural, éramos moito máis auténticos. Entonces, sen dúbida, a prehistoria pareceme a etapa histórica máis apaixoante que hai. Gustaríache estar na prehistoria? Sí, xa lo que sempre digo, probablemente non durar nin 24 horas, porque xa estamos demasiado deformados, non temos ningún hábito de supervivencia, entonces posiblemente non durar nin 24 horas, pero sí que me gustaría que alguén de vos inventara unha máquina do tempo e que me trasladara aí, non 24, pero mellor 12 horas poderías aguantar. Bueno, pois chegamos xa á última pregunta. Dime. Un semideus nácese ou faise? Sempre é unha das miñas frases favoritas, non? E faise, sen dúbida faise, non? Eu creo que actualmente síntome mellor, son mellor profesor que cando empecéi, non? Entón, pouco a pouco vaise collendo experiencia. Gustaríame volver atrás con moitos alumnos e alumnas que tiven para rectificar cousas que fixen, porque creo que vaise un pulindo e non me arrepinto, pero sí que puliría moitas cousas das que decisións que tomei que hoxe en día non tomaría nunca, e creo que cos anos como profesor síntome máis realizado, cada ano máis. Entonces sí que creo que se vai facendo, aínda que obviamente hai un tema que é vital, que a cada un teñe que gustar a súa profesión. A mí encántame ser profesor. Sei que hai profesores que non lles encanta. Entonces iso notase. Supoño que os alumnos que notades teñe que gustar estar cos rapaces e rapazas, e iso notase quen está a gusto, e despois obviamente ano a ano ir millorando, porque iso tamén se consigue, xa vos digo, coa idade, pois un vaise facendo máis e mellor. Agora, antes de acabar, un pequeno regalo que lle damos a todos os convidados, un pequeno chaveiro co logo do programa. Oh, moitas grazas. De verdad que o guardarei con moito cariño. Iso esperamos, pero iso facemos, Bueno, pois moitísimas grazas por estar aquí con nós neste programa. Nada, gracias a vos, cando quedes xa sabedes onde estou. E bueno, pois xa nos veremos no seguinte programa de Irregulares. Espero que sigades aquí connosco. Ata entón.